Imos ver algunhas configuracións. Cando iniciamos FreeCAD, pois temos aquí, por exemplo, esta venta de inicio, onde podemos facer algunhas configuracións. Ao premer neste botón podemos configurar o idioma, o sistema de unidades, o estilo de navegación e o tema, por exemplo, este que sería escuro, ou deixalo no clásico, que é este. Tamén temos a opción de non mostrar esta venta de inicio, marcando nesta cela que tedes aquí. Outras opcións son, por exemplo, se vamos a editar preferencias, temos aquí, bueno, isto só vimos, o do idioma, o sistema de unidades, etc. Temos aquí unha opción para a lista dos arquivos recentes, se queremos que aparezcan máis ficheiros ou se queremos que non aparezca ningún. Se non queremos que aparezca esa lista de arquivos recentes, simplemente poñemos un 0. Na seguinte opción, documento, temos unha opción que é esta de aquí, que é moi interesante, que é crear o documento novo na máis iniciarse a aplicación. Así evitamos ter que ir ao menú arquivo ficheiro novo ou pulsar na icona de ficheiro novo. Automáticamente xa se creará ao iniciarse a aplicación. Tamén podedes ver aquí que cada 15 minutos faise un autoguardado. Podemos configurar isto para indicar pois que se faga cada 5, por exemplo. Aquí tamén temos o formato da data, que podemos cambiálo, poñer o ano neste lugar e o día neste. Tamén podemos indicar aquí nesta opción o guardarse o documento, se marcamos esta opción, indicar o nome do autor e o tipo de licenza que nos interesa aplicar. Outra opción interesante é aquí en banco de traballo. Se vedes, cando se inicia a aplicación, o banco de traballo que se carga por defecto é este, Par Design, que é o que está aquí establecido. O podedes ver aquí. Ben, se queremos que se cargue automáticamente o inicio o banco par, por exemplo, que é o que máis se utiliza, pois simplemente yo indicamos isto, carga automática, vamos a desactivalo, simplemente que ao iniciarse, se marcamos aquí, simplemente cando se carga a aplicación automáticamente estes bancos de traballo xa se cargan eles, pero en principio con seleccionalo xa sería suficiente. O seleccionamos aquí o inicio e automáticamente a seguinte vez que iniciemos a aplicación cargarase este banco de traballo. Damos OK, cerramos e agora comprobamos esta ventana de benvida, que non a desactivamos. Vedes que se carga xa directamente a pestana para o que é a ventá para un ficheiro novo. Vedes o banco de traballo que se carga automáticamente para, se facemos clic na pestana de inicio, aquí vemos que arquivo recente xa non aparece, xa que o pusemos a 0. E ben, esta sería unha pequena configuración. O deixamos aquí.